Eu conocín a Carlos cando Carlos estaba facendo voluntariado. Como fun a fútbol, tal cual, me animei e me apuntei tamén a medio ambiente. Bueno, al principio yo, como soy una persona así un poco tímida, pues es como un poco así de miedo, de expectativa, ¿no? Recuerdo que la primera vez que vine a una actividad era fútbol, que es una actividad que a mí ni siquiera me gustaba antes, pero digamos que la atmósfera es muy buena, es decir, tú llegas aquí y todo el mundo se habla con todo el mundo, entonces digamos que te vas integrando casi sin darte cuenta. Tes amigos que na calle non tes, porque, bueno, ahora teño, pero tal como estaba eu antes era imposible ter amigos. Yo al principio no me daba cuenta que tenía un problema, ¿no? Pero claro, al tener reacciones, digamos, extremas por parte de otras personas que se enfadaban, que me decían qué estaban haciendo y tal, pues digamos que fui tomando conciencia de que efectivamente tenía un problema, hasta que, llegado a determinado momento, me ingresé voluntariamente en el hospital. Eu empecé moi temprano, empecé con 18 anos. É a enfermedad que casi todos collemos esquizofrenia, porque non decides a vida, entendes? Mismo aí cando estás na mitad da escaleira, ou te agarras ou caes. A ver, lo que yo tuve fue lo que se conoce como un brote psicótico. Es decir, es un problema que cursa normalmente durante 15 días. Tomamos o tratamento e salimos adiante co tempo, pero hai moita xente que non sale adiante, ese é o que máis me fastidia, é o que máis me fastidia a min, porque ver xente que lle pon ilusión á enfermedad e lle pon ansias para salir dela e que non poda salir. Se for hoxe en día e me dixeran non tes traballo e tes que aceptar a enfermedad, sí, pero daquela, cando eu tiña ilusión de facer os estudios, e verte aí amarrao, isto fastidia, que te vexas amarrao, que estés veña aí machacando o bachiller, e veña dalle, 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 e veña cougo, e veña isto, e veña uns libros, e veña outro, e veña outro. Ademais, eu traballaba no verán, en Semana Santa, na construcción, xogaba ao fútbol, salía ás festas, dábame tempo a todo. Lo que hicimos fue montar la asociación Itinera con una filosofía de trabajo que entendíamos que en aquel momento no existía. Y era la idea de desterrar el gueto, en el sentido de que las actividades todas tenían que ser normalizadas y tenían que ser tan interesantes para las personas que tenían trastornos mentales como para las personas que no tenían ningún tipo de diagnóstico. Y así, de esa manera, evitábamos, bueno, pues, que hubiese lo que te decía antes, unos guetos, ¿sabes? Unos espacios cerrados que además considerábamos que eran muy estigmatizantes. É que a enfermedad, se non é cáncer ou se non é algo que teña sangre, non é enfermedad. Hai máis enfermedades, a da cabeza é fastidiada, eh? Que sufres internamente, pero sufres. Eu que sei, si aos 25 ou 30 anos non tes feito nada, que vas facer despois? Non tes nada que facer. Non aspiras a nada, nada. Nin un traballo de 100 euros siquiera. Non hai traballo, xa ves. Se non estás preparado para salir ao estranxeiro ou para traballar na aldea ou traballar de calquera cousa. Pero non hai traballo. Eu dígolle que tiren pa diante, que estudien, que se non estudian, que busquen un traballo, pero que estén ocupados. Iso é bo.